meus pais xa tiñan algo de gando e eu no 2003 empecé coa explotación. Fomos continuando, despois, foi cando me casei e unise a miña muller tamén á explotación. Eu durante 5 ou 6 anos estuve ca explotación e máis traballaba fora cunha máquina excavadora. Pero ao final, como isto gustábame, pois acabei dedicándome á gandería. Cabezas que ten a explotación actualmente andará sobre as 300, máis menos, 170 vacas nais, aproximadamente 20 novelas de recría, e despois en cebo hai sobre 50 animais e o resto son animais pequenos como estes que están aquí, becerros. Nós en principio partimos da raza rubia galega e depois utilizamos diferentes cruces, con touros limousin e blonde de Aquitania. Intentamos traballar un pouco con esa raza e a partir de aí pois o que salga. O principal son os xatos de cebo. Despois estamos, algunha vaca de desvelle e aparte temos algún boi cebando, boi capao. Están actualmente todo o ano no monte, non entran á cuadra para nada, únicamente cando ten un parto malo ou están enfermas ou eso. E despois contamos con un espacio de aproximadamente 300 metros cuadrados como cebadeiro para os xatos. Con respecto á dermatosis, estamos bastante preocupados, como casi todo o mundo. Sabemos que vai a chegar, non sabemos cuándo, pero agora, ca chegada do verán, que vai a vir as moscas e os mosquitos e tal, probablemente a teñamos aquí. Son as leyes que hai hoxe de Europa, implica o sacrificio de toda a cabaña, pero na mesma explotación, non vai ao matadeiro. Eu creo que debían cambiar o tipo de categoría desa enfermidade. Digamos, que en vez de poñela de categoría, en vez de categoría A, que está hoxe, poñela de categoría B, que como están outras enfermidades, que non implican o sacrificio da cabaña inteira. A única medida preventiva é a vacuna, pero non nos la dan, nin nos la deixan administrar, nin está previsto que administren en curto plazo. Aquí o que máis temos é lobo e xabarín. O lobo, durante o inverno, armou estragos. Moitos animais, becerros que naceron en febreiro, tal, case ningún foi adiante, porque, por a desgracia que houve, que ardeu todo por aí, o lobo agora concéntrase nos sitios onde non houve incendios. E despois está o xabarín, claro, o xabarín que nos leva a non cultivar nada, nin trigo, nin millo, nin nada, porque desfai todo. Entonces, xa desfai os pastos porque focen todos lados, pero é o que temos. A base territorial é difícil porque hai moito minifundio, moita parcela abandonada e despois non hai accesos. Aquí o Concello fixo algunhas melloras nalgúns camiños e pistas rurais e tal, pero ainda queda moito por facer para facernos un pouco a vida un pouco máis fácil. Aproximadamente sobre 200 hectáreas. Propias en propiedade haberán unhas 60 ou así, e o resto en arrendamento e parcelas cedidas. A xente maior vai nas deixando e tal, e cedeas para telas un pouco máis cuidadas. Teño un cativo de 6 anos e encantalle isto, gustalle moito, está viciado co tema das vacas, pero aconsellaríalle que estudiara, que despois, que si lle gusta e pensa que é o seu futuro, pois, pa diante. Eu axudarei no que podia, pero é bastante traballoso isto se pode ter un futuro un pouco máis, que sea máis concreto, mellor.